A Praza de Abastos de Santiago converteuse hoxe no epicentro da gastronomía e do comercio galego coa presentación de Prato de Mercado, a nova iniciativa da Xunta que busca reforzar os mercados tradicionais como espazos de calidade, proximidade e innovación. Ao acto asistiron 34 chefs de 31 restaurantes, unidos para estreitar a relación entre cociña e mercado e impulsar estas prazas como motores económicos e sociais. O conselleiro de Emprego, Comercio e Inmigración, José González, destacou que Galicia conta con preto de 100 mercados, presentes en 76 concellos, espazos clave para produtos frescos e de proximidade e con gran capacidade de adaptación ás novas tendencias de consumo. Prato de Mercado forma parte do Plan Estratégico do Comercio de Galicia 2025-2030 e continuará en 2026 cunha serie de show cookings por toda a comunidade, co obxectivo de dinamizar as prazas e fomentar emprego e riqueza local. A Xunta de Galicia, no marco do Plan Estratégico do Comercio Galego, o que quere é apoiar, por unha banda, as prazas de abastos e os nosos produtos, ese consumo de produto local. Temos unha aposta moi importante para ir convertindo as nosas prazas de abastos en mercados excelentes e dentro dese mercado excelente contémplase tamén pois a aposta por experiencias gastronómicas como que hoxe estamos presentando aquí. Show cookings con cociñeiros galegos, demostracións gastronómicas nas que ademais de utilizar os produtos extraordinarios que temos nas prazas de abastos, os produtos de proximidade, se utilice tamén a nosa artesanía, os produtos que fan os artesáns galegos nese concepto de artesanía no prato, pois que está tendo moito éxito. Temos máis de 50 artesáns galegos que están vendendo as súas pezas a restaurantes non só galegos, sino que tamén nacionais e internacionais. Hoxe tamén se entregou o selo de Mercado Excelente ao Mercado de Carballo, que se suma aos de Tomiño, Vila García de Arousa e Pontedeume, recoñecendo prazas innovadoras que manteñen a súa esencia tradicional. A xornada pechouse esta tarde cun encontro sobre o futuro dos mercados, que incluíu debates, ponencias e unha degustación de pratos elaborados pola chef Lucía Freitas, celebrando a calidade do produto galego e o papel central das prazas no comercio de proximidade.